o primeiro que temos que facer é entrar no EVA. Como xa o tiña escrito de outras veces, xa me aparece aquí, simplemente con dar a Enter xa me redirixe. Aquí poño en nome do usuario o meu, cada un poñería o seu, como xa o teño escrito de outras veces, pois simplemente con premer xa tamén. En contrasinal cada un pon a súa. Nunca marquedes aquí en lembrar o nome do usuario, por seguridade, a fin de contas vanse ter cousas de alumnos aí dentro. Damoslle acceso. E aquí onde pon as miñas materias, e o que vou meter é algún tema novo, ben porque vou descargando dun en un, ou ben porque non estaban disponibles ao principio. Premo no piquiño de as miñas materias, vou en baixo, vou escoller valores sociais e cívicos, porque ten menos temas e vese ao mellor así máis. Claro, cada un iría á materia que lle corresponde. Por exemplo, eu aquí vese que temos o tema 1, o tema 2, en cada un deles hai o paquete SCORM que xa o teño descargado. Imos partir como se non o tivera descargado, que é o que teño que facer. Para que podades ver eso, vedes a onde temos que chegar, e o que vou facer é eliminalo e descargalo novamente. Para poderlo eliminar, vedes aquí en riba, na parte dereita, que pon activar edición. Prememos aí. E aquí pon editar. Ten un piquiño, prememos e damos a eliminar. Dinos se estamos seguros, ben, damos a aceptar, e agora aquí xa me desapareceu. Agora é cando vou a facer o proceso de descarga, que sería igual para calquer tema novo. Quero descargar o tema 2, a unión fai a forza. Vale. Entón o que vou agora é a busca avanzada. En busca avanzada o que vou facer é engadir un recurso, que é un tema, pero o primeiro, o texto libre deixámolo en branco, non é necesario. Nivel educativo, aquí teño que premer en quinto de primaria. Materia, bueno, para o curso que ven sería sexto, claro. Materia, escollemos a materia que estemos impartindo na que queremos traballar, que neste caso quedamos en que eran valores sociais e cívicos. O nivel de agregación tedes esas posibilidades. Como realmente o que imos descargar son sempre temas, pois o ISBN non nos fai falla e o programa tampouco, polo tanto podemos deixalos sen marcar nada. Editorial, aquí temos dúas posibilidades, Netes e EDB. Como eu estou a traballar con Netes, descargo Netes. Se alguén o fai con EDB, marcas EDB. Tamén poderíamos facer a descarga das dúas unidades, das dúas editoriais. Marco aí. En formato non hai que, manda seleccionar formato, pero se premete xa vedes que non hai outra opción. En offline, isto sí que é moi importante, que o teñades seleccionado en sí. O motivo de telo que poñer en sí, pois o alumnado que non dispón de conexión a internet vai a empregar o EVA offline. Se non ten marcado este sí, o alumno non o vai ver. Aquí non tedes que facer nada, poderíase seleccionar por campo, pero por título, nivel de agregación, editorial, non é necesario facer nada deso, porque simplemente con premerlle na busca xa o fai. Buscar. Isto depende do tempo de velocidade da liña para que salga. Entón, eu o que tiña era a unión e a forza, non? Era este. Vale. Aquí hai a posibilidade de facer en castelán ou en galego, noutras materias solamente dá xa unha posibilidade a que marca a lei que veña. En concreto, ademais podese baixar. Vedes que hai alumno, hai versión alumno, hai versión profesor. Eu normalmente baixo a de alumno, pero bueno, iso xa é a escoller. Picades aí en seleccionar, queda unha marquiña co punto, vedes que cando ten esta frecha sempre quer dicir que se pode baixar. E que se vai baixar pois, o paquete de SCORM dese tema. Aquí tedes engadir e continuar a investigación, volver á materia ou simplemente volver á materia. Este emprégase simplemente cando volvemos a querer descargar outra unidade, volvemos a repetir o proceso. Entón, en vez de andar dándolle volta, xa nos volve ao mesmo sitio. Neste caso, como solamente imos engadir un tema, doulle a este.
doulle engadir, e aquí dinos prema tema, temos que escoller o sitio onde queremos, como estaba no tema 2, vou non deixar no tema 2. Que o poñedes noutro tema? Pois tampouco sería nada grave, porque despois pódese modificar, pero para evitar ter que traballar o doble, pois damos aí, engadir, tarda un tempo, normalmente pouco, vai depender isto tamén da conexión, damos a continuar, e agora xa nos volve a aparecer aquí a unión fai a forza. E con isto xa teríades o tema engadido. Vale, ata a próxima.